primeira intervención, a Coral de Ruada, moi vinculada con Lamas Carvajal. Ai, a cita de namorar, ai, a cita namoradeira, ai, a cita de namorar, ai, ai, oncha na faltriqueira, ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 la. En calquera caso, hoxe é Esquender nos ven a falar de Lamas. Eu só estou aquí para presentar. Lamas tivo moita máis popularidade, desde logo, que Pondal na súa época, non? É unha cousa anos luz. Por que? Porque Lamas Carvajal entendíase moi ben o que quería dicir. Se falaba pola costa de Cudeiro, vai un rapaz que vai a Mili e tal, e entonces queda chorando a nai, eso enténdese moi ben. Se un di que digo rumoroso na Costa Verde Cende, de por qué? E entonces, claro, iso fai que a popularidade sexa distinta. Sempre se fala de Rosalía de Castro, de Curros Enríquez e de Eduardo Pondal como as grandes figuras, o triunvirato do Rexurdimento. Eu creo que é injusto deixar fora a Valentina Lamas Carvajal, que, ainda que non era do círculo íntimo de Manuel Murguía, presidente da Academia, si era unha figura extraordinariamente popular e, ademais, representa o xornalismo, a comunicación. Non era só un periódico, sino que era unha escola. Di, por exemplo, neses dous recuadros que hai aos lados, e di, teñen os povos a gala no seu linguaxe falar. Fálase chino na China, portugués en Portugal, catalán en Cataluña e en Alemania alemán. Son os gallegos de agora, as vergonza lles dá falar a melosa e doce fala que falan seus pais. Isto parece que entende todo. Igual que se di, os mandamentos do Marcos fora da igrexa son 6. Facer a todo xusticia, non casarse con ninguén, falar o gallego de xente, cumprir co que manda a lei, loitar polo noso adianto con entusiasmo e con fe, vestir calzós e monteira, pero omnia secula amén. Primeiro grande éxito editorial. O catecismo é un remelo do catecismo do Padre Astate, e o que lle fai é simplemente cambiar as preguntas do cristianismo con preguntas do mundo labrego. De aquí se deduce unha situación moi mala da vida popular, e isto está tratado con unha ironía, unha socarronería, etc., que fan que sexa moi popular tamén con esa retranca que tan apostamos. Proto-nacionalista radical independentista, moito antes de que ande Pondal co tema dos piñeiros, que se digo piñeiros non sei que, ou tal. El ten un texto na carta quinta que empeza: galegos, despertai no abatimento en que vos ten o sono de indiferencia, inflamado resoe asaz do vento un viva a nosa santa independencia. Mais non, é cedo para que ben responda ao povo a ese sagrado chamamento, aunque en virtudes e valor abonda, falta a ilustración do pensamento. É necesario que unha mau amiga vaya esparexendo a luz polas aldeas e que algún xenio consiga moitos triunfos no campo das ideas. E entón así sigue, dicindo, é necesario a escola, é necesario cultivar a xente e tal. Entón, eu creo que é un tema que tamén é un iniciador do nacionalismo político ou desa resposta. Aí do paisano que chega á rúa de Alba número 15, que era onde estaba a imprenta, me parece, e lle pregunta, quería falar co señor Marcos da Portela. Entón, dice, non está hoxe. E entón, oe o Valentín desde dentro e dice, dígalle que pase. Entón, pase, e logo lle pasa. Non, hai que tuve aí un lío con veciño, que pena que non estea, que este señor, polo que escribe no periódico, moi para poñer de acordo e tal. Dice que, claro, nos
era por un camiño, se iba máis arriba, máis abaixo, un lío de lindes, de ficas, destas trapalladas habituales, e buscaron un mediador, e despois o mediador metía un pau a todos e tal. Entonces, Valentín toma nota e dice, xa yo dicirei cando veña, e non se preocupe que a ver se podemos meter algo no periódico do domingo. E entón, o outro queda encantado e tal. E parece ser que esta anécdota, que sei que é popular na familia, pois que se reproduciu varias veces de xente que iba buscando a ese señor, que iba buscando o tío Marco da Pese. Del que se chama Vergonza Fora, que é do que eu creo que é o inicio da sociolingüística de Galicia. Dice, vergonza fora, como digo todo. Nunca fala do castellano, nunca empeza a dizer o castellano, no, castellano é outro tema. E ademais, cando hai alguna declaración, dice, no, tamén non temos que saber, pero sin inventar, no, porque hai que promocionar o galego, punto. Xa está. E entonces eso crea un ambiente, direi, positivo. Está este panteón da familia Lamas Carvajal, que está no cemiterio de San Francisco, que é o lugar central das súas homenaxes. Un blanco amor que vi. Lamas, home áspero, figura popular, querido de poucos e odiado de moitos, pasa polas rúas e pasea pola carretera do brazo dun amigo, da súa muller ou dun aprendiz da imprensa, coa súa barba en punta, co seu gabán curto, a súa bimba negra e as súas misteriosas gafas rectangulares con bisagras. Non? Entón parece que é o texto da foto, non? Ben, entonces, estas outras fotos son das outras persoas claves na vida. Esta é Rosina, que é a súa muller, Rosina Sánchez, que é a máis, creo que é máis da mitad da importancia de Lamas ela, porque un home, primeiro, cando casaron, ela xa tiña un fillo e medio, porque na familia dela non quería que casara cun cebo pobre. Isto é o que me dá a mi impresión, pero aí está. E viviu hasta non atendendo sempre e sendo os seus ollos e así o apluma, porque que un cego dirixa varios xornais e que escriba libros e que estea en polémicas constantes nunha época na que non hai braille, nin hai magnetofón, nin farrapo de gaitas, e significa unha dedicación a ese traballo extraordinario. Por eso sempre que se fala de Valentín hai que falar de Rosina. E presentes e autoridades estaban a familia, Filomena Dato, e entre outras as concelleiras Blanca Calvo e María Amor, porque eran as primeiras concelleiras que o Ourense foron designadas, non foron electas, foron na época de Primo de Rivera. O hino galego canta ao Coral de Rogada e os Enxebles na esquina da Rúa de San Miguel, donde se situaba estas placas regaladas por Manuel Malín Gringudeña, xente de Valentín, e que se poñen na Rúa no 95, xa está empezando a cambiar. Ourense recorda a Lamas Carvajal no centenario do seu nacemento. É o primeiro acto masivo que se fai despois da Guerra Civil, e despois da Guerra Europea. Estaba todo parado, e entón faise unha homenaxe que empeza no Teatro Avenida, o día 11 de novembro, e aquí está Otero falando na Avenida, e despois continúa pola tarde no Xardín do Cosío, coa inauguración do novo monumento de Faílde, que son as partes de pedra, e de Pascual, que é o busto. Aquí está Otero falando nesa esquina, que é a esquina contraria onde está o seu monumento, e aquí hai o famoso incidente de que, como Otero falou en galego, como Otero nomeou a Castelao, como nomeara xa no Teatro Avenida, pois parece ser que o gobernador se enfadara. O gobernador tiña bastante razón para enfadarse, porque a Comisión de Ourense, na que estaba incluído o alcalde e todas as autoridades, fixeranlle un requerimento ao ministro dicíndolle, como enviado do goberno, en vez de mandar ao gobernador, podía mandarnos a Eugenio Montes, que é o que está levando o Instituto de Cultura Española en Roma e é amigo noso. Entón, supoño que lle parecería fatal tanto o ministro como que lle fixeran esa insinuación como o propio gobernador, que foi ali a cara de Caio. E entón, en canto viu falar en galego, que lle aplaudían de todo, pois mosqueouse e ao final mandou tocar o cara al sol os músicos que estaban
falaron aquí Celso Emilio Ferreiro nunha conferencia presentada por Vicente Arrisco, falou Figueira Valverde, falaron todos os galeguistas e cando falou Otero por primeira vez que non falara desde antes da guerra, houve unha ovación de 10 minutos no Valentina. Entón foi unha victoria. Ten moitísimas poesías interesantísimas que gozaron de mala fama, pero máis alá deso hai o compromiso de excelencia coa lingua galega. Ningún autor do Rexurdimento ten a riqueza lingüística e a corrección que ten e a proximidade da xente que ten Valentín Lamas Carvajal. Vostedes acaban de oír isto todo, acaban de entender perfectamente todo e parecenos a todos moi próximo o que se fala tal. Vamos a ver, Valentín Lamas Carvajal é o nivel culto da lingua popular. Non é unha lingua aparte, senón que desa cultura popular, se vai para baixo é unha vulgar, pero se vai para arriba, aí os vos fistores, os vos contadores de contos da sociedade tradicional, que non todo o mundo falaba igual. Había xente que sabía contar contos, que os adornaba, que os facía, e outros que non. Entón, este estaría nese... Bueno, precursor de campañas sociolingüísticas, o que lles decía dese tema de fora a vergonza ou desas cousas, desas actuacións á lingua. Impulsor dos medios de comunicación, creador da narrativa galega moderna, precursor da cultura da paz, compromiso social con desfavorecidos, potenciación do orgullo da terra sin alaracas, superación da súa discapacidade, o rol da muller na súa vida e da muller na súa literatura, o símbolo do comenzo da recuperación despois da posguerra, o valor antropolóxico das súas poesías, o que decías do Magosto, o cando fala das festas tal cousas que hoxe son imposibles casi de ver, de Ávila como era. Aproxímase o 1 de novembro, que o 175 do aniversario do seu nacemento, e o 11 de novembro cumplise os 75 anos da celebración do seu centenario, o sea, dese acto do Xardín do Poesío, dese primeiro acto da posguerra de recuperación da cultura galega. Por lo tanto, eu creo que hai que reivindicar este Lamas Carvajal, darlle todo o aire que poidamos, e así, con esta pinta que a mí me parece máis moderna, máis potente, máis interesante que a bella, para empezar un novo ciclo de aprecio popular en toda Galicia. Eu voulle comentar a Academia a ver se veñen a facer unha sesión aquí un destes días, o 1 de novembro ou 11 de novembro, que non estaría mal que a Real Academia viñera a reunirse aquí e tirar un pouco disto.